Detidas 7 persoas, entre elas un menor, como presuntos autores da vaga de roubos de Noia. Están acusados de alo menos 33 furtos. Que tal? Boas noites de contado. Afondamos neste operativo da Garda Civil. Antes repasamos en titulares outras novas do día. Novas pintadas no mirador da Pedra da Rá en Ribeira. A Policía Nacional xa investiga a súa posible autoría. Visita da Conselleira do Mar á nave de visceración da Confraría de Cambados. Rosa Quintana é un exemplo de eficiencia na comercialización. O BNG de Ribeira rexeita a privatización do servizo de guindastre. O Executivo local pretende sacar a licitación de xeito inminente. Case 5.000 peregrinos percorreron as rutas da comarca do Salnés durante 2017. Os visitantes chegaron de ata 50 países diferentes. O baile revoluciona a cambadesa praza de Fefiñáns. Preto de 150 mozos reivindicaron un mundo en paz cunha coreografía da que logo veremos máis detalles. A Garda Civil detivo un total de 7 persoas aos que se lles acusa de alo menos 33 roubos cometidos na zona de Noia e Negreira. Un dos prendidos en menor de idade xa ingresou nun centro tutelado. O resto pasaba esta mañá a disposición xudicial. A alarma social creada na zona de Noia e tamén na comarca a consecuencia da vaga de roubos existente nas últimas semanas puxo en alerta a Garda Civil. As investigacións levadas a cabo polo equipo da Policía Xudicial deron como resultado a detención de 7 persoas, todas elas pertencentes a unha mesma familia, entre as que se atopa tamén un menor. Acúsaselles de ser os presuntos autores dun total de 33 feitos delictivos, entre roubos con forza e violencia ou furtos. Nos rexistros realizados nos seus domicilios, 4 en Noia e 1 en Negreira, os axentes puideron recuperar tamén boa parte dos obxectos que os relacionaban cos roubos. Esta mañá pasaban a disposición xudicial no xulgado número 2 de Noia e o menor foi enviado a un centro tutelado. A Garda Civil non descarta novas detencións relacionadas con este caso, no marco da denominada Operación Manitas. Dúas mulleres resultaron feridas nun accidente acontecido a primeira hora desta mañá no Paseo da Ribeira, en Rianxo. O vehículo no que viaxaban saiuse da vía á altura da rotonda de acceso ao porto e acabou precipitándose ao mar dende unha altura de 3,5 metros. A esa hora, sobre as 6:30 da mañá, a marea estaba baixa polo que caeron nunha superficie sen auga. As dúas ocupantes, veciñas de Rianxo, foron trasladadas en ambulancia ao hospital, onde permanecen ingresadas con prognóstico reservado. No operativo de rescate participou a Policía Local e Protección Civil de Rianxo, unha patrulla da Garda Civil de Tráfico e os bombeiros de Boiro. Tamén foi precisa a intervención do servizo de guindastre para retirar o vehículo. Seguimos con máis cousas. A Policía Nacional de Ribeira investiga a posible autoría das pintadas que apareceron no mirador da Pedra da Rá. Dende o Concello lamentan este novo acto vandálico contra o patrimonio municipal que dana, ademais, un dos símbolos da identidade do municipio. Malestar en Ribeira pola aparición dunhas pintadas no mirador da Pedra da Rá. A Policía Nacional xa está a investigar a posible autoría dos feitos. Dende o Concello criticaron este novo episodio de vandalismo contra o patrimonio municipal, cando se trata ademais dun dos elementos máis característicos do municipio. Fontes municipais informaron de que se está á espera dunha mellora na climatoloxía para proceder á súa limpeza e eliminación, un proceso que será realizado polo propio Grupo de Axuda a Emerxencias Municipal. O desagradable acto vandálico coincide ademais cunha nova distinción para este enclave. O proxecto de remodelación do Miradoiro do arquitecto Carlos Seoane suma ao seu amplo bagaxe de premios unha nova nominación. Neste caso, como a obra do ano na categoría de Arquitectura Pública, por parte da prestixiosa publicación especializada en arquitectura e urbanismo, ArcDaily. A obra ribeirense enfróntase na súa categoría a outras 180 actuacións de 50 países, entre elas varias españolas, como é o caso da Biblioteca Pública e o Centro Social Cultural de Aduanas de Mar, en Javia, o Centro Comunitario de Reinosa ou a Estación de Bombeo de Auga de Pontevedra. Serán os propios lectores da revista os encargados, cos seus votos, de elixir os proxectos gañadores. A Confraría de Cambados e a Conselleira do Mar comparten satisfacción. O motivo, os bons resultados que está a cada opósito coa súa decisión de asumir a visceración da vieira que os seus mariñeiros capturan. Unha medida que para Rosa Quintana é un exemplo de eficiencia na comercialización, achegando maior valor engadido ao produto.
O paso adiante da Confraria de Cambados para encargarse eles mesmos da evisceración da vieira capturada está a deixar un balance satisfactorio. A conselleira do Mar visitou a nave de 1.460 metros cadrados do porto de Tragobe e puxo a iniciativa do Pósito como exemplo a seguir. Espero que esta iniciativa que asumiu a Cofradía de Cambados sirva de exemplo para outras cofradías e cada vez consigamos ir incrementando ese valor engadido que teñen os nosos produtos. Se hoxe xa nos sentimos orgullosos en toda Europa cando decimos que en Galicia temos un valor añadido dos nosos produtos que é 25 veces superior ao da media da Unión Europea, eu creo que con traballos como os que hoxe estamos aquí visitando, pois podremos ir a máis. Para a Confraria ata de agora a experiencia está a resultar moi positiva nunha campaña da vieira que, a pesares de comezar tarde, está conseguindo un bo rendemento para os mariñeiros, roldando o copo de 3 toneladas diarias de bivalvo. Funcionando xa a pleno rendemento e dando unha alternativa en precio máis elevada que outros anos para que a frota se vexa máis beneficiada das súas capturas. Pero hai certos sacrificios que despois se ven recompensados. Están traballando a un precio maior, é unha época do ano onde mellor as capturas en outros oficios mellor non eran moi boas e teñen unha alternativa estes meses interesante. A nave foi posta en marcha cun investimento de preto de 1,3 millóns de euros por parte da Consellería do Mar e dunha axuda de 172.000 euros a través do Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro da Ría de Arousa, convertendo a Confraria Cambadesa en pioneira neste campo. Aquí son pioneiros, a verdade é que Cambados, eu sempre o digo, cando empezamos co tema de profesionalización do marisqueo a pé, foi das últimas cofradías en incorporarse, despois xa colleu velocidade de cruceiro e hoxe pois está acreditando proxectos punteiros. Animados pola boa experiencia cambadesa, confrarías como Ribeira e Rianxo xa anunciaron a súa intención de buscar alternativas e buscan empresas interesadas na evisceración da vieira. O que negan tanto dende a Consellería como dende o Pósito é que o de Cambados sexa un monopolio. A cofradía de Cambados innovou e hai outras moitas que tamén poden facer pois o mismo ou cousas novas, non? Así é que creo que hai espacio para todos. O Rianxo participa na nosa campaña, pero se Rianxo ten outras iniciativas, está no seu legítimo dereito de explorar mercados ou mirar outras posibilidades. Ten que defender os intereses dos seus socios como non son os nosos. Bueno, pois no seu paso por Cambados, a conselleira tamén se referiu á polémica xerada pola posible ampliación da mina de Touro. Onte os plenos de Cambados e Illa de Arousa pronunciáronse de xeito unánime en contra dese proxecto. Hoxe Rosa Quintana pedía tranquilidade ao sector do mar, co que técnicos e departamentos da Xunta están a manter diferentes encontros. Donde se lles explicou o que había, é dicir, hai un proxecto presentado na Xunta, un proxecto que reúne as condicións necesarias para que o proxecto sea avaliado. Ese proxecto se presentou para alegacións para toda a sociedade e a maiores dende a Dirección Xeral de Minas se pediu 15 informes sectoriais. Hasta que non teñamos os resultados dos informes técnicos non se pode decir que se rechaza un proxecto, porque todo o mundo ten dereito a presentar o seu proxecto. O que si lles tranquilizou o conselleiro, creo que a todos os que asistiron á reunión, é a posibilidade de manter todas as xuntanzas que consideren precisas para ir mirando como son eses informes, que alegacións se presentan e en que consiste en definitiva o proxecto. E seguimos centrados no mundo do mar. A Confraría de Cabo de Cruz pechou o 2017 con moi bons resultados debidos fundamentalmente á alta cotización que acadou a ameixa. As expectativas para o presente exercicio non son tan boas, xa que 2018 arrancou cunha caída nos prezos. A espera dos datos oficiais, a campaña marisqueira en Cabo de Cruz pechou con bo resultado grazas ás altas cotizacións. O actual exercicio non se presenta tan optimista, cunha importante caída dos prezos que obrigou a parar o colectivo da flote e está a plantexar unha reducción dos topes entre as mariscadoras a pé. Bueno, el año 2017 fue un buen año. No tengo datos oficiales porque aún no cerramos la campaña, el contable no nos dio los datos, pero sí fue un buen año. Este empieza un poquito peor. Nos bajó un poco el precio, los de flota ya están parados porque la babosa bajó mucho y más de así dejan descansar un poco los bancos ya que está el precio así tan mal, y nosotros pues nos estamos barajando también los de a pie en reducir topes por cuestión de la bajada de precios y a ver cómo sigue, a la espera. Aínda así é normal que caia a demanda de marisco tras o Nadal, polo que haberá que agardar a ver como evolucionan os prezos nos próximos meses. O hay marisco o no hay demanda suficiente después de las navidades, que fue también unas buenas navidades. A ver, no sabemos. Lo que sí sabemos es que nos bajó, la babosa bajó muchísimo y la japónica también nos bajó algo. Entonces decidimos pues reducir un poco los topes.
Isto no que respecta a Ameixa, posto que o berberecho segue aínda lonxe de acadar a tan ansiada recuperación. O certo é que comeza a verse xa algo de bivalvo, pero aínda é cedo para vaticinarse conseguir aprender. A ver, se empieza a ver, pero siempre es lo mismo. Empiezas a verlo ya un poco, ya no chiquitín del todo, un poco qué tal, pero sabes, estás con la incertidumbre de saber si seguirá, si se nos morirá otra vez. El berberecho es un pouco unha incógnita, hai que esperar un pouco. Compre lembrar que nas últimas campañas a presenza do berberecho foi case testemuñal. O BNG de Ribeira levará a pleno unha moción sobre a privatización do servizo de guindastre. A intención do Executivo de sacar a licitación de xeito inminente, os nacionalistas apostan pola súa xestión pública. Na actualidade, o Concello de Ribeira non conta cun servizo de guindastre a nivel municipal. É unha empresa da comarca do Salnés encargada de prestalo de xeito puntual, coa consecuente demora de tempo e o incremento dos custos. O servizo viña sendo prestado por unha empresa da comarca do Salnés. E, polo tanto, este feito supoñía demorar o servizo até nunha hora a súa prestación, non? Isto, evidentemente, contemplaba unha serie de normas, pero os tempos de resposta, polo tanto, son moi deficientes, non? Durante 2 meses estivemos agardando a resposta do Concello de Ribeira, que neste mes de xaneiro foi remetida, e nós cuestionábamos sobre o servizo, se o Concello tiña a pretensión de municipalizalo ou de ben sacalo a licitación. Tras ter resposta por parte do Concello que pretende proceder á licitación do servizo de xeito inmediato, os nacionalistas levarán a pleno a súa proposta, que pasaría por municipalizar o servizo a través da xestión directa ou dunha empresa pública. Pretende é que este servizo se preste de maneira privatizada, é dicir, mediante empresas privadas, e que isto supón un encarecemento do custe para as arcas municipais. Queremos facer unha proposta para este pleno municipal que é a de que o servizo se preste de maneira municipal por unha ben sexa por parte do Concello con xestión directa ou ben creando unha empresa pública para que poida ser prestado este servizo. O tempo que se abaratan os custos, os beneficios deste servizo poderían reverter na mellora da seguridade a través de reformas na rede de estradas ou campañas de educación viaria, así como na creación de emprego estable. O Pleno da Deputación da Coruña aprobaba esta mañá de xeito inicial os seus presupostos para este ano 2018. O documento orzamentario ascende no seu total a 178,9 millóns de euros, un 1,37% máis que o do exercicio anterior. No orzamento destaca a suba de máis dun 5% no capítulo de persoal e nun 4,7% nos gastos correntes. Unha gran parte do orzamento provincial irá destinado ao Plan Único, que estará dotado inicialmente con 50 millóns de euros, os que hai que sumarlle tamén os 26 xa consignados dunha modificación do crédito. En canto aos investimentos, a maioría irán para as melloras viarias nos máis de 2.000 kilómetros de estradas coas que conta a rede viaria provincial. Así destinaránse uns 3,5 millóns de euros ao plan de vías provinciais, 7,9 ao plan de conservación de estradas e preto dos 3 os plans de travesías e sendas peonís. O presuposto deste ano inclúe tamén unha partida de preto dos 700.000 euros para o plan director de mobilidade ciclista. Rianxo contará co primeiro crematorio da comarca do Barbanza. As últimas melloras acometidas no parque empresarial de Té atraeron numerosas empresas, entre elas a promotora desta instalación, que se atopa en fase de estudo para a obtención da licenza municipal. Neste momento o polígono de Rianxo é atractivo, acaba de instalarse a fibra, o sea, ten prácticamente 300 megas a través de R, o sea que competitivamente é un polígono que pola súa situación e pola dotación eu creo que está ben situado e chamado pois, a ter máis ocupación da que ten. Este último ano, desde logo, foi moi positivo, ainda hai empresas que se van instalar. Imos ter o primeiro crematorio da comarca instalado nos terreos do polígono, que está en fase, neste momento, de estudo a súa solicitude de licenza municipal. E o Pleno de Lousame aprobou de forma definitiva as bases que rexerán o concurso público para a provisión do posto de Secretaría de Intervención despois de aceptar as alegacións presentadas polo Colexio Profesional durante o seu tempo de exposición pública. A proposta foi aprobada por unanimidade cos 9 votos a favor de Partido Popular e o Partido Socialista. Nin Terras de Lousame nin o BNG asistiron a esta sesión. Segundo explicou no Pleno a propia alcaldesa Teresa Villaverde, a medida permitirá poder contratar a un profesional que se encargue destes postos, segundo ela de vital importancia para o Concello. Dase a circunstancia de que Lousame levaba xa preto de 2 anos sen secretario nin interventor, o que estaba a provocar importantes retrasos nas tramitacións.
Case 5.000 peregrinos percorreron as rutas da comarca do Salnés durante o 2017. Estas son as cifras que manexa a Mancomunidade, máis que satisfeita coa acollida que están a ter a variante espiritual e a ruta do Padre Sarmiento. Os visitantes serán ademais de ata 50 nacionalidades diferentes, unha mostra do importante tirón internacional que están a conseguir. Ao redor de 5.000 peregrinos de 50 países diferentes pasaron durante o 2017 pola comarca do Salnés. Dende a Mancomunidade teñen moi claro as responsables deste éxito internacional, a variante espiritual e a ruta do Padre Sarmiento. Y esto es lo que hay. Pasa por la comarca y se van, hablando de la comarca, gente de 50 países. Yo no creo que haya producto turístico igual. En el 2017. 2017. Esperamos que con os años sean máis. Dende o ente non ocultan a súa satisfacción. En preto dun lustro conseguiron poñer en marcha estes dous produtos turísticos cunha importante aceptación e están convencidos de que os rexistros seguirán medrando. De cara a lo que pueda ser la masificación del camino portugués, que es un hecho que está ahí, el abrir estas variantes supone que haya una desviación y la gente se puede ir por otro lado, ¿no? Y no ocurra lo que está ocurriendo en el camino francés, que ya no hay más. Y aquí con esta salida se puede ir en el barco, se puede ir a pie, por Villa García, por Catoira, en fin, se sube y eso pues nos quedan 3 años para el camino, para el año 2021, con lo cual yo creo que en el camino, en la variante espiritual, dentro de 3 años, en el 2021, pues estamos hablando de 12.000 o 15.000 peregrinos. Ojalá. Para os vindeiros anos, a Mancomunidade xa se marca novos obxectivos. Un deles, conseguir que a variante espiritual e a ruta do Padre Sarmiento sexan tamén escollidas como camiños de retorno para os peregrinos que chegan a Santiago, como unha alternativa a Fisterra. Pues figúrate que se dan la vuelta y dicen, pues mira, yo termino allí, hago la Terlatio, bajo en Vilanova y cojo la Sarmiento y voy por el Grove, por San Sencio y por todo esto y me quedo unos días por ahí. Después cojo el tren en Pontevedra o el avión en Vigo. Eso ya 180. Cada uno planifica 180. Cada uno su ruta. O yo prefiero ir porque quiero conocer, aparte de Peregrina de Pontevedra, quiero conocer el monasterio de Armenteira y voy por Ribadumia, subo a Armenteira y tiro por Pollo a Pontevedra. Son dos productos, obviamente, dos rutas interesantísimas. Para este 2018 a Mancomunidade seguirá cos seus esforzos promocionais e xa conta con asistir a diferentes eventos para continuar dando a coñecer os recursos turísticos do Salnés. O Salón Náutico de Düsseldorf centrou esta semana gran parte da actualidade náutica. A Asociación Galega de Actividades Náuticas, AGANplus, estivo tamén presente nesta cita na procura de afianzar a súa oferta nos mercados internacionais. No Salón mantiveron reunións con diferentes axentes para trasladarlles as súas propostas. AGANplus non quixo desaproveitar esta semana a Fiestra Europa do Salón Náutico de Düsseldorf. A asociación estivo representada nesta importante cita para presentar o seu proxecto europeo e promocionar a oferta galega. Tenemos un proyecto europeo que lo que busca es que creemos producto en Galicia y podamos promocionarlo. ¿Con quién estamos intentando contactar? Estamos intentando contactar con colaboradores, con potenciales entidades que puedan conocer nuestro producto y venir a conocerlo a Galicia, y con un objetivo al final de llegar a los mercados europeos que tanto nos interesa, que es el alemán, el francés, el inglés e lo que es el escandinavo. Nesta primeira rolda de contactos, as conversas non se limitaron ao deseño de produtos co norte de Portugal. AGANplus ten tamén sobre a mesa propostas como o deseño de grandes itinerarios que faciliten a apertura de Galicia ao mundo. Para crear grandes itinerarios que tengan como destino la euroregión y la zona de intervención, tanto con Irlanda, en este caso con la zona de Donegal, como con lo que es el Mediterráneo, con especialistas en productos ya de cabotaje, de flotillas, de grandes recorridos de más de 600 millas y que creemos que pueden ser interesantes para dar a conocer lo que es Galicia, para que esos grandes visitantes navegantes de alto poder adquisitivo y con tiempo conozcan nuestra tierra, se planteen luego repetir en nuestra tierra y seguramente varios de ellos acaben comprando incluso vivienda o barcos en nuestro territorio. Especial interese xera o mercado alemán. Alí a asociación mantivo varios contactos que agardan materialicen en visitas a Galicia para coñecer a súa oferta náutica de primeira man e despois os promocionen nos seus países de orixe, como propostas das que gozar todo o ano. A nivel del mercado alemán hemos ya contactado con la asociación que agrupa las principales marinas del río Rin, que es un grupo importante de marinas, de clubes, donde hay un montón de navegantes del mercado alemán. También hemos contactado con las marinas de los puertos costeros y marítimos de Alemania
y países bálticos, donde también hay un potencial importante de navegantes, a los que invitaremos a venir a conocer nuestra oferta en Galicia para próximamente ofrecerles nuestros productos y que vengan ya despois en plan turístico. Coa de Düsseldorf xa son 3 as feiras internacionais nas que a Asociación Galega de Actividades Náuticas presentou os seus proxectos no que vai de ano, dentro da súa estrategia de internacionalización da náutica galega. Preto de 150 alumnos dun instituto de Cambados bailaron hoxe pola paz. Os rapaces interpretaron a coreografía dunha das cancións con máis sona de Michael Jackson en plena praza de Feciñáns. Levan preto dun mes ensaiando e hoxe foi o seu día grande. O vindeiro martes celebrarase o Día da Paz e os alumnos do Instituto Francisco Asorei quixeron adiantarse esa reivindicación. Unhas 150 persoas entre rapaces e mestres participaron nesta coreografía multitudinaria, un canto á liberdade das persoas e o dereito da humanidade a vivir en paz. Un pouco como promover a paz entre persoas nun mundo no que hai guerras continuamente por tonterías e por parvadas, entón con este acto que nos unimos todos é un exemplo de diferentes edades de rapaces unidos solo pola paz no mundo. Con estas máscaras brancas ocultando os seus rostros, os rapaces quixeron visibilizar a igualdade entre persoas, tanto ten a raza, cor, as crenzas ou orientacións sexuais. O único que importa é que na realidade todos somos persoas. Llevar todas as máscaras, distintas edades e que te hayan paz, basicamente. Malia a ameaza da chuvia que mesmo chegou a facer acto de presenza en algún momento, os rapaces amosaron o seu talento e arrancaron o aplauso do público que se foi congregando na praza. E non é para menos, leva moitos días ensaiando para demostrar a Cambados e o mundo inteiro o seu esforzo a prol dunha causa tan necesaria como xusta. Os que estamos detrás pois non foi moi difícil porque tiñamos que facer así 5 pasos ou 10, pero os que estaban no triángulo, que son os que teñen que bailar, tamén tiveron que perder moitas horas de clase para ir a practicar. Bueno, creo que o resultado foi bo. Pois a verdade é que a parte do triángulo costounos moito porque ten moitos pasos, entón levounos máis de un mes, pero a parte de atrás era fácil. Hoxe, grazas a eles, o mundo é tamén un lugar mellor. En Sanxenxo mentres, os rapaces do outro instituto viviron hoxe unha xornada chea de bos arrecendos. Máis de 60 alumnos do centro participaron nun obradoiro de elaboración de perfumes artesanais. Algo cheira ben no IES de Sanxenxo e non é para menos porque entre flores, froitas e chocolate os rapaces do instituto elaboraron hoxe os seus propios perfumes. Foron feitos de xeito artesanal, seguindo meticulosamente os pasos, calculando as medidas e as proporcións ata obter o mellor dos resultados. As técnicas de elaboración de perfumería veñen de antigo e hoxe estes mozos descubriron a fonda cultura dos arrecendos, que mesmo tivo a súa época de esplendor na Península Ibérica en tempos dos musulmáns. Tomen nota porque a receita para elaborar perfumes únicos é sinxela. É un método de creación de perfumes por disolución, ou simplemente o que faremos é mezclar nun tarro os componentes vexetais dos que vamos a extraer os aromas e a incluirlles alcohol para que se disolvan aí. En canto a recendos, a cousa vai un pouco ao gusto do consumidor. Trouxen chocolate e aroma de vainilla. Eu trouxen mandarina e canela. Chocolate, vainilla ou canela ou algunha especie máis. O que queiras, o olor de algo que che guste o traes e pones o perfume. Como ven, todo produtos da casa e moi doados de adquirir. Esa era precisamente a base desta actividade. É unha iniciativa de dinamización lingüística, queríamos pois ensinarlle a rapazada que se pode traballar no medio, cercano a eles, con materia prima pois propia de aquí, no? sin ter que acudir ás grandes superficies, podendo facer cousas, bueno, pois sinxeliñas con materiais que teñen eles na súa casa, por exemplo. Como recompensa, os rapaces puideron levar para casa a súa creación, e como non en frasco pequeno, como ten que ser cos seus perfumes. E agora repasamos xa outras noticias deste venres. A EOXI de Pontevedra e o Salnés mantivo no 2017, segundo indican dende o Sergas, os tempos medios de espera para intervencións cirúrxicas, primeiras consultas e primeiras probas diagnósticas entre os máis baixos de todo o sistema galego. 41,1 días é o tempo que ten que agardar o paciente para unha intervención cirúrxica. No caso das primeiras consultas externas, o tempo medio de agarda cada os 35,6 días.
Os alumnos da Aula Galega de Saxofón ofrecerán 2 concertos no Conservatorio de Ribeira esta fin de semana. O primeiro terá lugar o sábado ás 8:15 da tarde, mentres que o domingo a actuación dará comezo a 1:30 e estarán acompañados pola prestixiosa pianista Hilomi Sakaguchi, profesora no Conservatorio Jacques Thibaut de Burdeos. A Xunta Xestora de Sanxenxo, a Agrupación Liberal, levará a Asamblea do vindeiro domingo a elección da nova Xunta Directiva. Despois dunha campaña de captación na que se incorporaron máis dunha trintena de novos afiliados, Sal pretende consolidarse aínda máis dentro do panorama político municipal. A cita será ás 11:30 no local social e cultural de Vilalonga, no antigo Hotel Ribago. 4 grupos participarán na segunda edición da Mostra Infantil e Xuvenil de Teatro que se celebrará esta fin de semana en Lousame. As representacións terán lugar na Casa de Cultura Santeiros da Chave, tanto sábado como domingo a partir das 6 da tarde. Está organizada polas Concellerías de Cultura e Xuventude e a agrupación teatral Teatrando Alecrín. Ribadumia suspende o seu duatlón. A 3 días de celebrar a proba deportiva, a organización, a Asociación Herminio Barreiro, decidía anular o evento debido ás inxerencias políticas. Acusan directamente ao Partido Popular, que pedirá públicamente un cambio nas bases ou considerar que o reparto de premios era machista. Para os promotores, esta lectura corresponde a unha interpretación interesada. Agora toca facer unha pausa. De contado estamos de volta co Pontevedras 10. Ata agora.